darvos as gracias por vir a estas horas. Eu quero agradecer a conselleira porque sei que tamén anda bastante ocupada e ao xerente do consorcio que tamén nos acompaña aquí, a amigo Roberto, e decirvos que hoxe é un día importante porque fai varios meses mantuvemos distintas reunións coa propia conselleira, co propio xerente do consorcio e co personal da consellería. Sabedes desde fai un ano este goberno tomou como obxectivo prioritario a consecución dunha infraestructura que levamos moitos anos demandando, que era a construción da nova gardería infantil, da nova escola infantil municipal. Para nós era unha situación, unha prioridade. Sabíamos e sabedes perfectamente, tendes escrito moitos medios de comunicación en relación aos problemas de matrícula que temos todos os anos, ademais agora nestas datas que empezamos coa solicitude das matrículas dos nenos na escola infantil. Temos unha escola de 7 unidades con 102 plazas en horario de mañán e outras tantas en horario de tarde, pero vimos observando desde os últimos 8 ou 10 anos que esa guardería foi construída, despois foi obxecto dunha primeira ampliación, pero sempre fomos a remolque do que eran as solicitudes por parte dos nosos veciños, e neste momento estábamos encontrándonos cunha media entre 45 e 60 solicitudes de pais e nais que querían inscribir os seus nenos nos horarios da gardería infantil e non era posible por falta de matrícula. Eso levounos a empezar a negociar ca Consellería distintos escenarios, distintas posibilidades. Sabemos, unha, que o espacio onde está a gardería actual non ten posible ampliación, e outra, os propios técnicos da Consellería nos informaban que unidades ou garderías de máis de 7 unidades non son realmente viables a hora de poder xestionalas, que é millor facer unha segunda gardería que permita ocupar unha zona determinada do propio casco urbano ou do propio ámbito rural, que non ampliar unha gardería que se exceda dese número de unidades. Así que eso nos levou a empezar a traballar en distintas alternativas, e sabedes que no seu momento se fixe unha aposta importantísima por o desarrollo do novo campo de fútbol e a liberalización dos terreos da Bayuca para convertilo na nova zona de prestación de servicios públicos da Estrada, e dixemos tamén naquele momento que esperábamos con certa ilusión de que a primeira iniciativa, o primeiro proxecto que vira a luz en ese desarrollo fora a construción da nova escola infantil que puxéramos en marcha posiblemente, ou eso foi o que se falara con Consellería, con un número de 5 unidades que permitiría, aproximadamente para máis de 70 rapaces, que permitiría cumplimentar non só as necesidades presentes, sino tamén de forma directa xa na primeira construción das necesidades futuras, porque iríamos xa con un marxen importante en canto a o que son os rapaces, pero tamén, en segundo lugar, con unha superficie que permitise de mañar poder pensar en novas ampliacións en futuros proxectos no caso de que fose necesarios. Para iso, o Concello durante este tempo, como se comprometeu coa Consellería, e así fora o que acordara eu personalmente coa Conselleira, nos puxemos en marcha a traballar de forma intensa no desarrollo dese ámbito da Bayuca, e aquí tendes os 2 documentos que o Plan Especial de Infraestructuras e o proxecto de urbanización da superficie dos máis de 20.000 metros cuadrados que podedes observar nese panel que temos detrás, donde vamos a reconvertir esos 20.000 metros cuadrados de superficie que se poden transformar en 45.000 metros cuadrados de edificabilidade. Estamos falando de unha zona privilexiada con un volumen edificatorio moi importante que vai a cubrir as necesidades de infraestructuras públicas no noso Concello para as próximas décadas. Pois vamos a conseguir desarrollar este proxecto de urbanización para poder poñer a disposición xa os primeiros terreos que precisaríamos para a construción desa primeira actuación que é a biblioteca o edificio da nova galería infantil. Para isto, sabedes que todos os trámites administrativos están finalizados xa. A semana pasada rematou o plazo de exposición pública que nos pedía o Ministerio de Fomento de un mes para alegacións en relación á apertura dese novo vial que uniría a Rúa da Torre ca Estrada Nacional 640. Temos xa a autorización de Fomento para facer ese entronque e, polo tanto, construir xa ese novo vial. Se lle remiteu a semana pasada a Demarcación de Carreteras do Estado en Pontevedra o informe sobre a exposición pública. Xa vos anticipo que non hubo ninguna alegación, hubo unha suxestión de Fenosa para advertirnos de que polas inmediacións dese desarrollo pasa
unha liña soterrada de Fenosa, é unha suxestión que teñamos en conta, pero en ningún caso alegación. Por tanto, rematou o período de exposición pública, non habendo alegacións, Fomento remite o informe definitivo xa validado en canto ao entronque e as condicións do propio enlace dese novo vial, e o Concello a día de hoxe está en disposición de poder acometer esa obra. Vos informo tamén hoxe de que parte desa obra vai a ser financiada con fondos municipais, como vos comentei outro día na rolda de prensa relacionada á ampliación dos xardíns municipais, e outra parte vai a ser financiada con cargo a fondos da Diputación. Sabedes que temos ese remanente presupostario de 2,5 millóns de euros, temos o noso obxectivo fundamental de desarrollar dous proxectos vinculados ao Plan Xeral. O primeiro é a expropiación e ampliación dos xardíns municipais, e o segundo é o desarrollo desa zona de novas zonas de servicios públicos da Bayuca. Por lo tanto, acometeremos este proxecto, o remitiremos xa a Diputación para que nos transfira os fondos correspondentes, aproximadamente do 50% do coste de actuación, a próxima semana. Xa temos o proxecto aprobado, temos os trámites sectoriais, licitaremos, é un procedimento aberto, por lo tanto temos que publicalo no Diario Oficial de Galicia, unha licitación que, según o proxecto, temos os datos xa da propia licitación, e vai supoñer unha inversión aproximada de 460.000 euros, que vai ser o que é a actuación total de demolición dos elementos existentes actuales no entorno da Bayuca e a construción do novo vial e o acondicionamento das parcelas para que despois podamos facer o que é a correspondente urbanización. En concreto, son 465.000 euros o que nos vai a costar toda a urbanización, para posteriormente transformar o que é o campo de fútbol en ese proxecto que nos vai a permitir en un momento crear esas tres parcelas. Eso xa temos explicado máis de unha ocasión. Tanto o proxecto de urbanización como o plan parcial nos van a permitir clasificar ese solo como un dotacional público, e, por lo tanto, nos vai a permitir segregar as parcelas en función dos metros cuadrados necesarios. En primeiro lugar, tendes o uso xa que vai no propio Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións, que é o uso docente dunha parcela de 2.540 metros cuadrados, que ten unha zona de afección no frente da Nacional 640 pola afección dos 25 metros da propia carretera nacional, pero que ten unha edificabilidade en torno a edificabilidade máxima para o uso docente do doble da edificación. Por lo tanto, ten casi 4.500, ten casi 5.000 metros cuadrados de edificabilidade, que nos vai a permitir, por suposto, poder cumplir as necesidades actuais, poder crear unha zona que para min é o máis importante deste proxecto, o que nos permite a Bayuca, e non só poder construir os edificios públicos, sino poder construir os sistemas, as dotacións particulares que necesite cada servicio. Neste caso estamos falando de que os pais teñen que chegar cos seus coches para deixar os seus rapaces, teñen que haber unha zona de aparcamento para as persoas que traballan na gardería, ten que haber unha zona de espacios públicos, zonas verdes. Por lo tanto, esas dotacións particulares de cada proxecto van a estar contempladas dentro de cada unha da parcela, e aquí vamos a ter non só unha gardería infantil construída no corazón da estrada, no casco urbano, sino que, ademais, esa propia gardería vai a ter, dentro dese ámbito, dentro desa parcela, todos os servicios necesarios vinculados para a súa xestión: aparcamentos, zonas de xogos ao aire libre, plazas, a súa pequena plaza pública, a súa zona de urbanización exterior, que vai a dotar de un valor, de un contenido todavía maior o que é esta infraestructura. Por eso, a ilusión e a expectativa que temos creada na Bayuca nos vai a permitir ir diseñando esa cidade de servicios que necesita un concello como da Estrada de máis de 20.000 habitantes. O primeiro, digamos, o primeiro parto que vai a ter este gran proxecto é a gardería infantil. Nunca millor traído ese exemplo, non? E vamos a ter ese primer proxecto que, despois xa para entrar máis en detalles, por suposto, é a propia conselleira a que nos visita hoxe e a que nos vai a falar un pouco máis deste proxecto, pero teño que decir que o Concello cumpleu ca súa parte. Nos tiñamos un compromiso, non era fácil, para isto foi necesario facer unha cantidad de xestións importantes. Hubo que recuperar da Xunta de Galicia unha parcela de 50.000 metros cuadrados, construir un novo estadio de fútbol para liberar os terreos da Bayuca, urbanizar. Isto é un traballo de anos, levamos máis de 2 anos xestionando este proxecto, e hoxe é un día feliz, porque ademais creo que a conselleira nos trae noticias importantes, non só promesas, sino ademais creo que xa podemos decir que temos a parte orzamentaria correspondente para esta infraestructura, e ademais de facer todo este traballo
O Concello ten que aportar unha cantidad económica e sabedes que no orzamento deste ano 2015 o Concello xa reserva especificamente unha partida destinada para a construción da nova gardería infantil da Estrada, unha partida que para este ano 2015 ascende a 100.000 euros, porque non sabíamos hasta fai poucos días a cantidade necesaria para facer a aportación. Creo que temos a posibilidade de facer esta aportación durante 2 anos, así que o compromiso é que este ano o Concello, e o firmaremos no correspondente convenio, aportará os 100.000 euros correspondentes ao orzamento 2015 que xa están consignados, e o ano que ven aportaremos a parte restante para colaborar na financiación da construción da ansiada e da demandada socialmente como gardería infantil, que eu creo que é unha das mellores apostas que poden facer os concellos e a Xunta para conciliar a vida familiar e laboral, para apoiar as familias e, sobre todo, para permitir a inserción laboral non só dos homens e das mulleres, sino tamén para, eu creo que, construir unha sociedade máis xusta. E, en ese caso, a nosa aposta fundamentalmente ca construción desta nova infraestructura, igual que outros proxectos que temos en marcha, e o contamos coa Conselleira e contamos tamén co apoio da propia Consellería, pero previsiblemente, o mellor seguramente o deixemos para outro día, que haya menos carga informativa, como é o traballo que estamos facendo conjuntamente ca Consellería e ca Axencia de Servicios Sociais para a posta en marcha dese novo centro destinado ás persoas maiores. Sabedes que é outro obxectivo que dentro dese aforro presupostario que temos no Concello estamos comprometidos a desarrollar de forma inmediata. Temos o espacio perfecto, que é o entorno do proxecto do novo mercado, un centro multifuncional que eu creo que abre unhas posibilidades de futuro increíbles, e temos ademais os recursos. Vamos tamén a financiar ben con parte de fondos da Diputación ou ben con parte de remanentes municipais para poñer en marcha ese centro do maior, ese centro de atención ás persoas maiores, que se vai a complementar co centro que xa está funcionando de atención ás persoas con Alzheimer, que creo que está sendo unha experiencia fantástica, non só desde o punto de vista de xestión municipal, sino tamén desde, eu creo que a valoración que están facendo as familias de como está funcionando ese servicio. Así que a nosa aposta é clara. Eu lle trasladei a Conselleira que o Concello da Estrada hoxe en día está investindo en colaboración ca Xunta de Galicia a través do convenio que temos ca Xunta de Galicia. Estamos invertindo máis de 1.200.000 euros en políticas sociais de forma directa. Cando falo desto, falo, por suposto, do Servicio de Axuda no Fogar, onde estamos investindo 570.000 euros ao ano en atención ás persoas dependentes no fogar. Estamos falando de que estamos asumindo íntegramente o servicio de teleasistencia para seguir prestando o servicio de atención ás familias nos seus domicilios. Estamos falando do servicio de xantar na casa, estamos falando do servicio de axudas aos comedores escolares, estamos falando de políticas orientadas tamén ás persoas que teñen menos recursos, co Banco Municipal de Alimentos, con proxectos que eu creo que se incrementou máis dun 20% estas partidas na época de crisis, desde que estamos gobernando neste Concello, e a nosa aposta en relación ás políticas sociais é incuestionable. Pero así como tamén digo isto, en positivo, tamén digo que, e eu comentei a Conselleira, que a Estrada ten un déficit de infraestructuras. Temos un problema importante porque sí é certo que estamos prestando un servicio extraordinario ás familias nos seus domicilios, e creo que así está sendo valorado, pero temos un problema importante en canto a infraestructuras que poden acoller as persoas en canto a centros de día ou centros de atención ás persoas maiores, ou o problema que vamos a resolver a partir de hoxe ca gardería, ou tamén a residencia. E sabe a Conselleira que estuvemos en máis de unha ocasión na Consellería falando de distintas posibilidades que se nos abren en relación a unha residencia de persoas non válidas ou de asistidos no ámbito da Estrada, que non temos agora mesmo ninguna oferta en esa liña, pero en esa dirección estamos traballando. O primeiro proxecto que fructifica esta nova gardería infantil, e para min, desde logo, é unha ilusión que colmata 2 anos de traballo intensos por parte deste goberno, e creo que se abren unhas expectativas extraordinarias de cara ao futuro. Así que creo que, para falar un pouco máis en concreto, vos poño un pouco a situación do que leva sendo o traballo deste goberno durante estes anos, pois agora, para falar en concreto do proxecto, e unha vez que temos cumplido todos estes trámites, pois lle dou a palabra á Conselleira Beatriz Mato para que vos aclare un pouco máis en concreto destas cuestións. Moitas gracias. Bueno, moitísimas gracias pola vosa presencia aquí neste día, que eu penso que é importante, dende logo, para a Consellería de Traballo e supoño que para o Concello da Estrada tamén, porque unha vez máis vimos a constatar o compromiso e
a vontade de colaboración que temos dende esta Consellería con todos os concellos, pero en particular co Concello da Estrada. A vista está de que é un alcalde persistente que, como sabedes, mesmo na mesma ronda de prensa pode facer unhas 4 peticións que dou aquí, máis ou menos dende esta exposición, peticións que xa as teñen presentadas na mesa do Goberno da Xunta de Galicia, onde evidentemente son peticións que veñen a demandar unha atención que precisan os veciños e as veciñas das Estradas e que dende a Xunta de Galicia entendemos que deben de ser respostadas. É verdade que falamos hai tempo da necesidade dunha nova escola infantil, como decía o alcalde na súa intervención, hai evidentemente unha lista de espera que atestigua e atesora a necesidade de investir nunha infraestructura tan importante como é a escola infantil, e de feito hoxe o que vimos a constatar é o compromiso de facelo público, o compromiso de que o Goberno da Xunta de Galicia, esta Consellería, a través neste caso do consorcio e tamén do que é a Asencia, non sei se firmaremos como consorcio, como Asencia, porque estamos neste período de transición. O que sí que é certo é que temos o firme compromiso de comenzar ca redacción do proxecto este mesmo ano, e mesmo tamén este mesmo ano comenzar ca obra dunha escola infantil que será a primeira escola infantil da rede pública da Xunta de Galicia neste Concello, na Estrada, e que terá 74 plazas, é dicir, máis ampla do que a lista de espera que a día de hoxe nos consta, pero que evidentemente aínda pode medrar. Así o traslada o alcalde, quería facer unha escola infantil que lle dé a resposta á lista de espera de agora e mesmo tamén o que poida surdir, e serán 74 as plazas e será o investimento de 740.000 euros. Este investimento desta obra, que, como digo, será redactado o seu proxecto neste mesmo ano e comenzada a súa licitación tamén neste mesmo ano, será financiado e soportado nun 60% pola Xunta de Galicia e nun 40% polo Concello, que, tal e como decía o alcalde, estará coberto co presuposto deste ano 2015, mesmo tamén co presuposto do ano 2016. Da mesma maneira, nos faremos a licitación co presuposto completo da parte que lle corresponda tamén á Xunta de Galicia. Pero o máis importante para nós é dar resposta, unha vez máis, a unha necesidade plantexada por un alcalde, a unha necesidade plantexada por este goberno do Concello da Estrada, e que nos entendemos que acorda realmente ca política e na súa totalidade ca política que estamos a desenvolver dende a Xunta. Para nós é importante seguir avanzando e poner a disposición máis servicios públicos para as familias, en concreto para as escolas infantís. Temos claro que Galicia ten unha eiva aínda sin solucionar, que é unha crise demográfica da cal non estamos saindo, e temos claro tamén que a posta a disposición das familias de plazas públicas vencelladas ás escolas infantís e mesmo tamén a outro tipo de servicios contribuye a mellorar a conciliación da vida laboral e familiar, e, polo tanto, é un apoio demandado, e así o temos constatado por unha enquisa que fixemos, demandado por toda a sociedade, e, polo tanto, dende o minuto 1, dende o ano 2009, incrementamos en 3.800 plazas en toda Galicia de escolas infantís, o cual supón un 70% máis das que tiñamos cando chegamos no ano 2009, e de feito nesta última convocatoria, nesta última orden que está agora aberta de solicitude de plazas para a rede de escolas infantiles, hai 500 plazas máis, e evidentemente cada ano imos incrementar. Xa conquerimos o noso obxectivo, que era acadar a ratio que o Tratado de Lisboa, é dicir, Bruselas, nos indica a todos os países membros, e é dicir, chegar a ter cuberto con unha plaza pública o 33% de nenos de 0 a 3 anos que haya na nosa comunidade. Xa o superamos, pero evidentemente aínda así sabemos que aínda quedan concellos que pola súa situación xeográfica ou sencillamente porque están moi próximos ás urbes ou son xa mesmo grandes urbes, aínda teñen lista de espera, e polo tanto non só queremos superar esa ratio que oímos facer, sino tamén dar resposta ás necesidades actuais que ten a comunidade. Por eso, a partir de agora, ata que remate a legislatura da Xunta de Galicia, que será no ano 2016, poñeremos en marcha, a parte desta escola infantil, evidentemente que estará posta en marcha para o curso que ven, poñeremos en marcha 1.500 plazas máis de escolas infantís. En canto á posibilidade de plazas residenciais, o máis importante para min, non só aquí na Estrada, sino tamén mesmo en toda Galicia, é seguir esa planificación que temos xa definida de onde son máis necesarias as plazas públicas que ten a nosa comunidade, e evidentemente
chegar a ter plazas públicas. Non significa só que sea construindo, senón sencillamente aportando plazas públicas para Galicia no seu conxunto. Tendo en conta que estes recursos, os recursos residenciais, non son recursos municipais, es dicir, dan cobertura sempre a comarcas, non é única e exclusivamente para os veciños dun concello, e que son infraestructuras que dan unha cobertura sempre dun xeito comarcal. E por último, outra das demandas que persistentemente na súa liña fai o alcalde dende que eu o coñezo é todo vencellado co emprego, evidentemente, porque é a súa principal preocupación tamén. O Concello da Estrada foi beneficiario de distintas órdenes, neste caso de distintos obradoiros de emprego ao longo destes últimos anos. De feito, agora mesmo acaba de rematar un obradoiro de emprego, se non me equivoco, non chego, ou se clausurados, 19 alumnos e 170.000 euros. Bueno, este é un compromiso porque entendemos que é unha ferramenta boa para a Estrada, obviamente, para Galicia tamén, porque de algún xeito os obradoiros de emprego cumpres dos obxectivos básicos. O primeiro, ás veces, é poñer a disposición dos veciños do Concello distintos servicios que son arranxados ou levados adiante polas persoas que participan no obradoiro de emprego, e o máis importante, darlle unha preparación e un certificado aos alumnos, neste caso estos que acabades de clausurar hoxe, os 19 alumnos. Pero tamén hai outra ferramenta, e o anuncio que o alcalde descoñecía, e que hoxe gustaríame tamén comprometerme como consellería con este Concello unha vez máis, na área de emprego agora, non na área de escola infantil, e é que teñen solicitado un programa integral de emprego, un programa ambicioso. De feito, a Estrada o ten presentado para 60 estradenses. É un programa integral vencellado a un investimento de 122.000 euros que leva para ello un investimento en asesoría, en formación e, por suposto, tamén un compromiso por parte do titular do programa, que neste caso é o Concello, a través dunha fundación cultural, un compromiso de inserción laboral que como mínimo é do 35%. É dicir, é unha formación moito máis ambiciosa, se cabe, non só no eido de dar certificados homologados, sino mesmo tamén que o que o solicita e o recibe se compromete a facer unha inserción laboral de como mínimo unha porcentaxe. Para non ser unha satisfacción decir que hoxe mesmo houve a comisión de valoración de estos 2,8 millóns de euros que están repartidos entre toda Galicia, e deles, 122.000 tocaronlle a Estrada. De feito, a provincia de Pontevedra ten 1.600.000 desos 2,8 millóns de euros. Polo tanto, sempre é un placer vir a Estrada, sempre é un placer recibir todas as solicitudes de colaboración e apoio que dende a Xunta de Galicia queremos desenvolver co Concello, pero máis se cabe cando vimos a comprometer unha infraestructura tan importante para nós en xeral, por lo que supón para a dinamización demográfica como a escola infantil, e, por suposto, tamén para falar de emprego.